O Concello de Pontevedra avanzará na limitación progresiva do tráfico na zona urbana, nas medidas de humanización e no calmado do tráfico para cumprir coas novas directrices do Ministerio para a Transición Ecolóxica. Antes de 2023, todas as cidades de máis de 50.000 habitantes terán que ter zonas de baixas emisións para compensar a polución do tráfico. No caso de Pontevedra, toda a cidade considerarase zona de baixa emisión. E temos que seguir avanzando. E aquí hai dúas posibilidades, seguir avanzando, quitando o tráfico nas zonas en que o soportan francamente mal, ir profundizando nesta liña de coller nos sitios en que se detecte que hai un exceso, pois ir axustando, ir quedándonos co tráfico que realmente se necesita para funcionar a cidade, non quitando tráficos superfluos. Algunhas destas zonas xa están identificadas, especialmente o eixo formado por Echegaray, Alameda, Augusto González Besada ou Eduardo Pondal. É obvio, que dicir, teño dito moitas veces, que dicir, non é aceptável ter un ambulatorio en que hai veces que están cuarto hora pitando e adianta ali, pi. Por qué? Porque hai un exceso de tráfico. Eduardo Pondal estaba francamente cargado. O ainda está, baixou. Ben, pois, cando se vayan detectando, pois vanse mirando. O Concello prefire esta terceira vía no lugar das outras posibilidades. Unha pasaría por prohibir a circulación de vehículos que non dispoñan de distintivo ambiental, os diésel matriculados antes de 2014 e os de gasolina de antes de 2006. A outra, implantar unha peaxe por entrar, circular ou estacionar en determinadas zonas. Entendemos sempre que iso é unha medida discriminatoria, que o circular pola cidade debe ser para quen o necesite, non para quen poida pagalo. Se pode pagalo pero non necesita, non, porque senón temos a cidade destrozada. Mosquera matizou tamén que a situación de Pontevedra é boa, aínda que a norma obrigará o Concello a tomar medidas para reducir aínda máis as emisións contaminantes do tráfico.